Saúdos, que tal? Moi boas tardes. Hoxe celébrase o Día Internacional da Loita contra o Cancro de Mama. No que vai de ano diagnosticáronse máis de 37.000 novos casos en España. É o tipo de tumor máis frecuente entre as mulleres e tamén o que máis mortes provoca. Pero, aínda que é o máis común, é o cancro, co mellor pronóstico se detecta a tempo. De aí a importancia de facer revisións periódicas para detectar os tumores. Si te lo detectan, por lo menos que te lo detecten a tiempo, por eso es tan importante la prevención precoz del cáncer de mama y hay muchos avances, la verdad que sí, que hay muchos avances para poder salir y salir bien. Un motorista faleceu esta noite despois de bater frontalmente con outro turismo na Nacional 6, en Outeiro de Rei. O impacto foi tan violento que o condutor da moto saiu despedido varios metros polo aire. Trasladárono ao Hospital Lucus Augusti aínda con vida, pero non conseguiron reanimalo. O condutor do turismo resultou ferido leve. 9 días despois da tregua, uns ataques cruzados poñen en xaque a paz. Israel bombardea a cidade de Rafah despois de denunciar un ataque de Hamas con francotiradores e lanzagranadas. En Anseada de San Simón, as tropas anglo-holandesas loitan contra as hispano-francesas polo ouro. É a recreación da batalla de Rande, que congrega centos de persoas na pequena vila de Redondela. A mañá estivo chea de actividades para adultos e pequenos, e o acto central é a pelexa entre os dous exércitos. Neste telexornal daremoslle boa conta de quen conseguiu levar o botín. Recollemos todo o que xurde en cuanto a esta historia e tratamos de levar adiante e facer teatro, pero próximos á realidade que ocorreu fai 323 anos xa. Israel e Hamas acúsanse mutuamente de rompelo alto o fogo. Supostamente, a Forza Aérea Israelí atacou o paso de Rafah, no sur da Franxa de Gaza, despois de que presuntamente milicianos de Hamas atacaran a militares de Israel. Marcos Méndez. Poderíamos estar ante o final do alto fogo, aínda que Hamas di que está comprometido con el. O exército israelí di que Hamas os atacou primeiro esta mañá preto de Rafah. Medios israelíes aseguran que o exército atacou a Hamas para defender as milicias de Abu Shabab, un grupo que o propio exército israelí armou para dividir os gazatíes. Segundo nos contan civiles de dentro da franxa, Israel usou a súa aviación e tamén os seus buques de guerra para estes ataques que non se limitaron só á zona de Rafah, senón tamén no norte da franxa, en Jabalia. Os ministros máis extremistas piden a Netanyahu que volva a guerra total, mentres que mañá ten previsto chegar aquí a Israel o vicepresidente de Estados Unidos. Veremos se é quen de enderezar unha situación que a estas alturas volve pintar moi mal para os gazatíes. Un motorista faleceu este sábado pola noite despois de bater frontalmente cun turismo na Nacional 6, á altura de San Martiño de Guillar, no límite entre os concellos de Lugo e de Outeiro de Rei. O sinistro produciuse fronte a un restaurante da zona. O impacto foi tan violento que o condutor da moto saiu despedido varios metros polo aire. Trasladárono ao Hospital Lucus Augusti, aínda con vida, pero non conseguiron reanimalo porque as feridas que presentaba eran moi graves. O condutor do turismo resultou ferido leve. E faleceu a muller que foi golpeada por unha vaca durante o desfile do gando de San Froilán. Este é o momento en que a vaca sae desbocada pola rúa tras soltarse do seu coidador. Na súa fuxida levou por diante a muller que paseaba pola rúa. A cidade celebraba o Día do Patrón. A muller tiña 31 anos, residía en Vila García de Arousa e dende o accidente permanecía ingresada na UCI do Ula. Na loita contra o narcotráfico traballa intensamente o Servizo de Vixilancia Aduaneira. O seu responsable en Galicia asegurou nunha entrevista na Radio Galega que se enfrontan a unha estrutura difícil de combater, porque hai unha potencia económica detrás que sempre vai buscar novas vías de entrada, como son nos últimos anos os narcos submarinos. Jaime Gallá destacou, ademais, que en Galicia é a segunda rexión con maior peso na vixilancia aduaneira e asegurou que a loita contra o narcotráfico é unha loita na que non se pode perder. En cuanto se incrementa la presión, el control sobre un determinado tráfico, pues la droga se desvía buscando otras. ¿Qué panorama tenemos ahora? Pues en los últimos años hubo un boom muy importante del tráfico por contenedor, no tanto en España aparte, pero a nivel europeo muy importante el boom en los puertos del norte de Europa, Amberes, Rotterdam, Hamburgo,
Y ahora la última novedad que tenemos, más reciente, pues de hace unos pocos años, es la aparición de los narcosubmarinos, que supone pues un tráfico nuevo con el que hasta hace pocos años no se contaba, ¿no? La lucha contra el narcotráfico no es una lucha a ganar, es una lucha a no perder muchas veces, ¿no? Entonces se trata siempre, porque pensemos que hay una potencia económica detrás muy importante, ¿no? Y se trata siempre de estar alerta y ser innovadores para ir cada vez, no dejando que crezca, porque como crezca la situación puede ser problemática, y ir poco a poco reduciéndolo. Os pactos sucesorios, máis coñecidos como herdanzas en vida, seguen aumentando en Galicia como medida de promoción de acceso á vivenda. Cada vez son máis os pais que, podendo, deciden transferirlles aos seus descendentes unha casa, un terreo para poder facela ou unha cantidade económica para comezar. En Galicia o dereito civil recolle unha figura singular que son os pactos sucesorios. Permiten que calquera galego poida adiantar en vida a sucesión de bens concretos sempre que os herdeiros sexan maiores de idade. Desde 2018 asináronse máis de 150.000 pactos nas notarías do país. Actualmente se aprecia un incremento bastante notable destes contratos sucesorios, destes pactos de mellora, primeiramente porque os pais queren como planificar a súa sucesión. Non queren ter que esperar a morte para entregarlles estes bens ou esta cantidad de cartos aos fillos, prefiren que se poidan disfrutalos en vida para aplicalos normalmente para a compra ou ben directamente dunha vivenda ou ben para entregarlle cartos para que poidan adquirir esta vivenda. A nivel fiscal, rexe o imposto de sucesións, igual que se fose unha herdanza despois da morte. Estos anticipos de herencia pois non pagan impostos sempre que o que se reciba non supere o millón de euros por cada transmitente. Cando que se pon en herdanza a vivenda habitual dos maiores, é importante que conserven o usufruto, que lles permitirá residir nela ata a morte e incluso arrendala. Desde o momento que se firme o contrato sucesorio, xa se transmite a propiedade. Por tanto, se depois aparece orden desavenencias entre os pais e os fillos, pois o fillo que recibiu a vivenda podería botar os pais da propia vivenda. Entón, cando se queira facer un pacto sucesorio que se refira á vivenda habitual, pois entón é moi conveniente que os pais se reserven o usufructo. O pacto pode anticipar unha parte do testamento e pode facerse en distintos momentos, sobre un fillo ou outro, segundo estime a persoa. A expansión do mosquito tigre vaise consolidando nas comarcas de Vigo e o Morrazo. Este ano detectouse por primeira vez en Mos, Bueu e Tui. É o insecto máis agresivo que as especies autóctonas, ademais de contar cun gran potencial de transmisión de enfermidades perigosas. Daí que dende as autoridades sanitarias chamen a tomar determinadas medidas persoais para evitar a súa proliferación. O mosquito tigre, unha especie invasora do sueste asiático, detectouse en Galicia por primeira vez hai 2 anos na zona do Morrazo. Hai 20 anos que xa se coñece a súa presenza na área do Levante, pero o desplazamento das poboacións e o quecemento global semellan estar detrás da proliferación desta especie invasora. En Galicia, as comarcas do Morrazo e Vigo son as máis afectadas, con preto de 300 mostras identificadas este ano. Detectáronse especies de mosquito por primeira vez neste ano en 3 concellos, en Bueu, en Mos e en Tui. A presenza é real do mosquito nestas zonas, pero aínda non é preocupante. O mosquito tigre, a diferenza do común, é máis agresivo. As súas picaduras son máis dolorosas e ten unha capacidade de transmitir enfermidades perigosas como o dengue ou o zika, aínda que non se detectaron casos desta índole en Galicia. O máis perigoso son as picaduras, porque a reacción é maior que a do mosquito común ou do cules. Sí que pode transmitir enfermedades como o dengue, o zika ou chikungunya. Entón, temos que estar ocupados, non preocupados porque a situación agora en Galicia aínda se pode controlar. Para frear a súa expansión, os técnicos de sanidade apostan pola prevención e a concienciación da poboación, xa que unhas medidas sinxelas de aplicar contribúen de xeito efectivo a limitar o número destes insectos. Reprodúcese poñendo ovos en pequeños recipientes de auga estancada. Entón, é necesario que non deixemos recipientes pequenos que coa choiva podan encherse de auga. Unha comisión técnica da Consellería de Sanidade encárgase de monitorear o avance do mosquito tigre e insiste en que o xeito máis eficaz de deter o seu avance é a través da prevención.
Xa se deron conta, xa o notaron, por fin chegou a chuvia despois duns primeiros 15 días de outubro sen caer nin gota. Unhas precipitacións moi necesarias, sobre todo pros encoros. Os da Conca Miño-Sil están case o 60% de ocupación, situación máis complicada pros da Conca Galicia-Costa que roldan o 44%. De feito, queremos centrarnos nestes últimos, na demarcación hidrográfica Galicia-Costa. Van a ver perfectamente neste gráfico. Este 2025 rexistra a ocupación máis baixa dos últimos 5 anos. É certo que aínda quedan 2 meses por diante, pero vai ter complicado que a ocupación poida chegarse ao 73% do ano pasado. Si é certo que son datos máis semellantes os da ocupación deste ano aos dos anos anteriores, por exemplo, no 2023 ou senón tamén no 2022, onde aí, como podemos comprobar no gráfico, non se conseguiu nin encher a metade os encoros nesta demarcación. E no 2021 quedáronse, como poden comprobar, a 3 puntos do 60%. A choiva vai barrer durante esta xornada sobre todo a fachada atlántica da comunidade e iso vai axudar os encoros situados nesta zona. Está activado o aviso amarelo no interior de Pontevedra e na Costa da Morte. Imos ver en directo a situación en Muxía con Demetrio Morenza. A situación mellorou moito, de feito, ao fondo se poden ver claros. Aquí en Mantense estamos en Muxía, ese aviso amarelo en apenas nuns minutos quedará xa desactivado por chuvia e por vento, que si a primeiras horas da mañá fíxose notar con máis presenza, sobre todo na parte norte de Galicia, refachos de vento na Mariña de Lugo que superaron os 100 km por hora. E a chuvia, ese aviso amarelo, vai se manter activo ata a media tarde na provincia de Pontevedra, en zonas do interior, onde se recollían ao longo desta mañá rexistros, como poida ser en Pollo, de máis de 70 litros por metro cadrado. Pois de semanas sen chover, esta é unha xornada de chuvia en toda Galicia, nalgúns lugares copiosa. No estamos acostumbrados, que en Alicante caen 4 gotas y ya para. Me gusta la lluvia, lo que pasa que no estamos ni acostumbrados, ni habituados, ni donde la zona de Levante y tal está aclimatada a grandes lluvias, por eso cuando hay lluvias torrenciales pues sucede lo que sucede, por desgracia. Ata as 3 da tarde está activo o aviso amarelo no oeste e no sur da provincia da Coruña pola probabilidade de que se acumulen 40 litros por metro cadrado en 12 horas, 15 litros nunha hora. O mesmo aviso amarelo está activo no interior da provincia de Pontevedra ata as 4 da tarde. A estas horas xa se desactivou o aviso amarelo por mar de vento no litoral da Coruña e na Mariña de Lugo. Esto es maravilloso, a mí me encanta, vamos muy a gusto. Bien, la verdad, lo único que claro, vamos con los pelos, todo empapado, pero bueno, bien. A mí me gusta mucho la lluvia, me encantan las vistas, me encanta el mar, así que yo estoy feliz aquí. O paso desta primeira fronte deixou unha baixada apreciable das temperaturas máximas. Tomen agora nota deste dato, porque 7 de cada 10 pisos turísticos galegos poderían quedar fora do mercado legal. Aínda que figuran inscritos no Rexistro Autonómico, moitos carecen do Código Estatal obrigatorio para operar legalmente. Ese identificador que o Ministerio de Vivenda exixe para poder anunciarse en plataformas. En Galicia hai máis de 28.000 vivendas de uso turístico inscritas no Rexistro da Xunta, pero chama a atención que máis da metade aínda non solicitaron o Código Estatal obrigatorio para operar e poder anunciarse en plataformas digitais. Os rexistradores galegos só temos recibido unhas 13.000 solicitudes. Desas 13.000 solicitudes, máis de 9.000 xa foron calificadas positivamente, teñen o seu código definitivo, algo máis de 1.000 atópanse en situación de provisionais e teñen un código provisional, pero poden provisionalmente seguir exercendo a actividade. E algo máis de 3.000 foron calificadas negativamente. Din que nestes casos as razóns son variadas. Sobre todo, non aportar un título administrativo habilitante, a licencia correspondiente, que non se trate do titular rexistral por non ter legitimación, que existan limitacións ou prohibicións que estean debidamente inscritas no Rexistro da Propiedade para as actividades comezadas con posterioridade ao 3 de abril de 2025 que non contar con habilitación expresa por parte da comunidade de propietarios ou, por exemplo, que a vivenda se atope nunha situación de vivenda de protección oficial. Cando isto sucede, o propietario ten 7 días para tratar de corrixir os erros, obter permisos e volver presentar a solicitude. Con este novo marco legal o que se busca é ordenar o mercado e garantir a calidade da oferta turística. O uso dun utilitario para moitos galegos é
diaria. Así tamén o demostran as cifras, porque Galicia conta con bastantes máis vehículos que a condutores. Isto deixanos un dato curioso na comunidade, atendan. Hai 175 concellos dos 313, un 60%, que ten máis medios de transporte que a persoas. É certo que aquí contamos coches, motocicletas, camións ou furgonetas. O número destes vehículos crece ano a ano e ao mesmo tempo faino tamén a súa antigüidade. A media está por riba dos 16 anos. De feito, Galicia é a segunda rexión co parque móvil máis vello de toda a Unión Europea, e só por detrás de Grecia. Unha das explicacións a isto pode ser o prezo que hai que desembolsar para mercar un vehículo novo. O valor medio dun coche a estrear na comunidade está hoxe por riba dos 24.000 euros. Hai 10 anos eran 16.000. Fagan vostedes as súas contas. Tendo en conta estes datos, a hora de mercar un coche, é moi importante poder comparar prezos e marcas. Unha boa opción é o Salón do Automóvil que se celebra en Expo Ourense, onde hai máis de 300 modelos cas últimas tecnoloxías en seguridade. Lo más positivo de esta feria es que nos juntamos en un mismo salón 350 modelos de todas las marcas. La gente puede venir a un mismo stand para comprobar toda la oferta disponible ahora mismo en el mercado de automóviles en España y traemos grandes descuentos. Descontos interesantes e un asesoramento personalizado é o que ofrece o Salón do Automóvil en Expo Ourense, porque se queremos mercar agora un coche xorden moitas dúbidas. Hai unha morea de modelos e motorizacións de combustible, diésel ou gasolina, híbrido ou eléctrico. Ando mirando por o tema dos eléctricos, bueno, para aproveitar, así que menos consumos, menos contaminación, a ver, vai que meterse no futuro. Ahora todo va a tirar para híbrido eléctrico, que es lo que un poco también lo que nos impone el Estado. Al final, zona centro, pues no te queda otra que comprarte un híbrido o un eléctrico. Aconsejamos pues, para que una persona que haga muchos kilómetros pues, pueda llevar un diésel, a lo mejor con etiqueta eco, otra persona que haga menos kilómetros un gasolina. Hay otras opciones como el eléctrico y el híbrido, que también son magníficas opciones. Como fago moitos kilómetros, entonces pues, busco cambios rápidos. Bueno, veño todos os anos. De feito, xa os que teño tamén os comprei na feira do automóvil porque ao final ofrecen un bon desconto. E os que somos empresa ou autónomos, pois beneficiámonos des un pouquiño tamén. As novas tecnoloxías están mudando o mercado do automóvil. Por exemplo, en cantos eléctricos o que máis preocupa é a autonomía e irrompen novos modelos. É un modelo con unha autonomía brutal, 792 km de autonomía, con unha batería de 84 kilovatios e con unha arquitectura de carga de 800 vatios. Temos un cliente que xa entregamos unha semana pasada e foi a Madrid sin paradas. Llevamos un poquito máis de 60 coches vendidos e esperamos que hoy sea un gran día. O obxectivo do sector con este tipo de salóns é pechar este último trimestre do ano cunha suba nas vendas do 5%. No Día Mundial contra o Cancro de Mama, en Lugo, un acto floral ao pé da muralla acapara toda a atención. Serve para lembrar que é o tumor máis diagnosticado en España e que ao longo deste ano estímase que poden darse 37.000 novos casos. O de mama representa o 29% de todos os cancros diagnosticados en mulleres. Detectalo a tempo é vital para a supervivencia. Se ha avanzado mucho y bueno, cada vez se está avanzando más. Ahora existe una mamografía con contraste que ha revolucionado bastante el diagnóstico precoz del cáncer de mama y eso lógicamente contribuye a que aumente la supervivencia y que los tratamientos sean más efectivos. Ao longo deste ano calcúlase que haberá máis de 37.000 casos novos de cancro de mama. Ya me lo dijeron a mí cuando me lo detectaron, que había un porcentaje muy alto de mujeres que van a sufrir el cáncer de mama. O risco de padecer a enfermidade é do 12%, unha de cada 8 mulleres. Mulleres sí que un porcentaxe de cribado de cancro de mama é moi alto, outros cribados como o cribado de cancro de colon non hai un porcentaxe tan alto. Como decía antes, é importantísimo atallar pronto a enfermidade se se produce. O diagnóstico precoz e os avances terapéuticos fan que a mortalidade por cancro descenda significativamente. Si te lo detectan, por lo menos que te lo detecten a tiempo, por eso es tan importante la prevención precoz del cáncer de mama y hay muchos avances, la verdad que sí, que hay muchos avances para poder salir y salir bien. En Lugo, a conmemoración do Día Internacional do Cancro de Mama faise con flores. Para reivindicar pois todos os problemas que teñen as mulleres e os homes tamén, que hai algún que ten cáncer de mama. Unha enfermidade que grazas ás probas diagnósticas actuais permite detectar lesións ata 2 anos antes de que sexan palpables. De aí a importancia de participar nas campañas preventivas.
Pois arredor dun 30% das mulleres que teñen que someterse a unha mastectomía a causa dun cancro de mama pasan despois polo proceso de reconstrucción mamaria. Neste camiño, a micropigmentación areolar ou tatuaxe oncolóxica pode ser unha ferramenta importante para pechar o ciclo emocional. Rafa Garabal deixou o seu traballo como enfermeiro para dedicarse á súa paixón a tatuaxe, pero desde hai un ano une en certo sentido as dúas profesións. Formouse en micropigmentación areolar ou tatuaxe oncolóxica e reconstrúe mamilas en pacientes mastectomizadas no seu estudo de Santiago. Segundo di, é un procedemento aínda algo descoñecido. Hai moitas mulleres que aínda non saben que se pode chegar a realizar esta técnica e chegar a uns resultados bonitos, realistas, nos que recuperen unha parte do corpo tan importante. Explica que aplicando os pigmentos adecuados e cunha técnica correcta a tatuaxe pode devolver a cor e a forma da mamila e ofrecer un resultado visualmente tridimensional, pero subliña que é un traballo que vai máis aló do meramente estético. É algo que vai máis a solucionar aspectos psicolóxicos, aspectos relacionados ca autoimaxe, ca autopercepción, mellor autoestima. O enfermeiro e tatuador aclara que reconstruir o bico do peito cando o fai un tatuador de forma privada non está subvencionado e que de momento é un proceso que dentro da sanidade pública non foi debidamente implementado. Aínda non hai, que eu saiba, en Galicia unha unidade de micropigmentación específica dentro dos hospitais públicos galegos, aínda que sí que hai un decreto que di que debería estar contemplado na carteira de servicios do Sistema Nacional de Saúde. Logo dunha mastectomía e dunha reconstrucción mamaria, para refacer as mamilas hai que esperar a que a pele estea ben curada. Rafa Garabal aconsella agardar polo menos un ano. Alfonso Rueda asegurou que o goberno galego cumpre os seus compromisos e puxo como exemplo a autovía A-59 que conecta Santiago co concello veciño da Estrada. O presidente dos populares galegos fixo estas declaracións no Congreso do PP da Estrada, que elixiu a Gonzalo Louzao como presidente local dos populares. O presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, asegurou que antes de que remate o ano estará inaugurado un novo treito da A-59 que conecta Santiago coa Estrada. Son os 3,5 kilómetros que unirán a Ramallosa e Pontevea. Llego agardo que entre o que se vai inaugurar nun par de meses, en 3, como moito, dependerá de se empeza a chover ou non empeza a chover. E o que empeza agora mesmo a facerse e xa vai seguir o seu ritmo hasta a súa conclusión, a Estrada teña autovía que hai moito tempo que merecía, unindo-a coa Santiago e dándolle a vertebración que necesitabades e que pedíades. Rueda fixo estas declaracións nun 10º Congreso Local do PP da Estrada, que elixiu a Gonzalo Louzao, actual alcalde desta localidade, como presidente dos populares, en sustitución do conselleiro de Cultura José López Campos. No Congreso participaron máis de 1000 persoas. Atendan agora a esta nova curiosa, case que de película. Roubo no Museo do Louvre de París. Os ladróns levaron gran cantidade de xoias que aínda están sen cuantificar. Ao parecer, varias persoas achegáronse ao lugar en moto no momento da apertura do recinto e empregaron un montacargas para acceder á sala onde se atopaban esas xoias. Non hai feridos, empregaron pequenas motoserras para esnaquizar os cristais e fuxiron. A policía francesa investiga o acontecido e polo momento non lograron dar cos ladróns. O museo está pechado de xeito provisional. O Louvre é o museo máis visitado do mundo. Por el pasaron o ano pasado 8,7 millóns de persoas. Arredor de 10.000 bodas se celebran cada ano en Galicia, na nosa comunidade. A maior parte delas teñen lugar na primavera e no verán, pero compre ir organizando con tempo todos os detalles. Redondela acolle hoxe para iso un evento que presenta as parellas interesadas, as últimas tendencias no sector. Xoan Pereira. Si organizar ese que pasa por ser un dos momentos máis importantes ou máis bonitos da vida é hoxe en día un cometido cada vez máis complexo e sofisticado. Hai multitude de elementos a ter en conta, dende o formato das invitacións, o lugar da cerimonia e do banquete, os traxes, a comida, a fotografía, o vídeo, mesmo a música e a última moda, as tatuaxes na propia boda. E para telo todo ben planificado, compre botar man de expertos na celebración de eventos. O que se busca hoxe aquí con este congreso é poñer en contacto as parellas que dan o paso para o casamento coas empresas e profesionais que tratan de que ese día sexa inesquecible, para ben, se é posible. Preparar unha boda semella que xa non é tan sinxelo como antes. Agora, ademais da cerimonia nupcial e o banquete,
Os cónxuxes centran o esforzo en organizar unha boa festa para todos os convidados. Cada vez a xente lle destina menos para comida, sen deixar de darlle a importancia que ten, e destinan partidas presupuestarias para outro tipo de cousas, de contidos máis lúdicos, como pode ser, pois, nos ahora está de moda a Hora Loca, o Capitán de Mesa, o sea, un feixe de cousas. O presuposto influe nas dimensións do evento. Unha boda de 100 comensais custa, por exemplo, alrededor de 25.000 euros. Este congreso serve para sondear as tendencias e os custos cos propios profesionais. É bastante sinxela a nosa boda. A verdade é que non hai moito presuposto. Bueno, estamos moi contentos de estar aquí e ver experiencias que nos podan axudar. Estamos niso, fai pouco que nos prometimos e, bueno, polo momento temos o DJ, a fotografía e o sitio co catering. E, bueno, sei que vai ser ceremonia civil e, bueno, ainda viñemos aquí a coller moitas ideas. Dende hai algún tempo puxose de moda incorporar debuxantes e tatuadores á festa nupcial. Vos sorprendería esa cantidad de xente que se tatúa nunha boda. Pois en torno a un 35% a estimación. Quer dicir, de cada 100 invitados, 35 pasan polas agullas do tatuador. Despois de todo, o importante é pasalo ben e que a felicidade dure o maior tempo posible. E continuamos falando do amor ou de casamentos. 7 matrimonios de Vigo celebran hoxe xuntos as súas bodas de ouro. A estas horas está empezando o xantar nupcial, con máis de 200 asistentes para celebrar ese medio século de vida xuntos. Casaron no ano 75 e este domingo celébrano por todo o alto na igrexa de San Salvador de Coruxo, a parroquia de Vigo, onde viven case todos. Moi contenta de celebrar as bodas de ouro porque chegamos aquí con 50 anos, con 4 fillos. 50 anos, 70. Claro, pero cumplimos os 50 de casados. Con 4 fillos, 4 netos. Felices e contentos, e sempre positivos. Conocémonos na festa do Bau, na festa del Carme, que había no Bau, conocémonos, ele de Sallans, eu son daqui, natural. Conocémonos no Bau, a mí presentoume un compañeiro que xa estuvera na mili con el, e, bueno, xogáramos ao fútbol xuntos, e dixo, mira, se presenta aquí unha amiga de tal, e xa quedamos aí toda a noite hasta o día de hoxe. Esta festa leva celebrándose máis dunha década por iniciativa da Asociación Aboa, como unha homenaxe aos maiores. Naceu como unha pequeniña festa, creo que a primeira vez que se fixo era un matrimonio, a segunda tamén un ou dous, e agora, pois, bueno, o ano pasado estuvemos 9, e este ano están 7 matrimonios. E cada ano é a media que temos, 7, 8 matrimonios. Oye, que ti casache ben, que casache lá da carretera, así que non veña ti a disimular. Sí. Se non fora lá da carretera non casaba. Gracias a min, Palá foi o que? Moitos pabilastes de que fomos para lá. Totalmente. Estábamos ali nunha canicouba, fuches ti e puxéndonos a andar. Bueno. Anda, venga. Como lle dixen a outra, Dios mío, eu antes para chegar a Valladares, que eu son daqui de Coruxo, para chegar a Valladares, macho, naquelas carreteras que había, Hombre, hai 50 anos carreteras estaban camiños de cabras. Eu tiña pasta, pero deixei varios coches ali, ainda hoxe debe estar por ali. A maioría das parellas xa festexaron as bodas de ouro coas súas respectivas familias na data do aniversario. Na iglesia, na capilla de San Lorenzo, xa me celebraron ali os meus fillos, con misa, anillos e con todo. E agora recunca. Exacto, é a terceira vez vencida. A ver se a terceira vez vencida. Sinalan que o importante é manter o cariño, o respeto e tamén o sentido do humor. Desto oído oí pouco, e do outro menos, porque non me interesa. Vou dicir a verdade. E vostede? Eu non fago caso, paso del. Cando me pasa a noite, cando vamos para a cama, pasanos todo. De orixe prerromana, as pallozas son das vivendas máis antigas que se conservan. Constitúen un símbolo da arquitectura tradicional que aínda se mantén, por exemplo, no concello lucense de Cervantes. Iso sí, agora basicamente moitas son utilizadas como almacén. Toman o nome do teito que as cobre, complicado de conseguir e de instalar. E se non, fíxense no curso que están impartindo no Piornedo. Collemos a Juan en plena faena, está ensinando a varios aprendices a teitar unha palloza. Se ata así. Cuanto más apretes, mejor, porque dura más y no lo lleva el viento. Ve difícil encontrar relevo. Es un poco complicado por la postura que estás todo el día, es manual
Las manos se estropean mucho, hay que usar guantes y rodilleras, pues es difícil conseguir el producto, sale caro, el dueño no puede llevar esos gastos porque ya no las usan. Entonces lo que las hacen es un poco para que la gente las vea, si se quieren mantener pues hay que darles ayuda, claro. Esta pelloza pues más o menos te cuesta unos 60.000 euros poner en la paja. Dura alrededor de 20 años, depende del año, el clima y todo eso. Os aprendices Manolo, Ovindo e Daniel entenden a importancia do oficio. Eso é básico, se non hai teitadores dificilmente pode haber pallozas. Para manter un pouco a tradición e que se siga facendo, xa que é complicado se non o faz ti mismo, pois é imposible ter presuposto para facelo e pagarlle a alguén que che faga. É complicado igualar a palla cando está posta. As pallozas son a imaxe máis simbólica do Piornedo en Cervantes e os veciños traballan na súa recuperación. Temos unha asociación que se chama Teitos de Piornedo, na que botamos centeo para sacar un pouco de colmo para teitar e tamén para que non se perdan todos os saberes que hai ao redor do cultivo do centeo. Sembramos, mallamos, escolmamos, facemos a mallega cunha festa. Defenden as súas pallozas un obxectivo para o que reclaman axudas. Hai 4 meses que se puxo en funcionamento no concello de Castro de Rei, na Terra Chá, un muiño que levaba medio século parado. É un aparello tradicional que moe grazas á forza da auga e que Óscar rehabilitou para darlle un servizo moi necesario a toda a zona. Abren o público os martes e venres de 9 a 2. Un pode traer aquí o seu grao e moenllo para que leve a fariña. Cobranlle a 0,40 céntimos o kilo. Pero tamén hai a opción de que Óscar lle venda a fariña de trigo, que pode ser das variedades Grandal e Cabeiro, a un 50 euros e a un 80 euros respectivamente. Traballamos co trigo Grandal, que engloba todo o que é o trigo do país, que é un grao que dá bastante bon resultado en fariñas en calidad, e pois usamos unha variedade autóctona 100%, que é a variedade de trigo Cabeiro. Igual o grano é un pelín máis pequeniño, pero tamén dá moi bon pan. Igual un pelín máis oscuro que o Grandal, pero ten un sabor único. Habera 50 anos que o muiño deixara de traballar, pero os sogros de Óscar comprárono e recuperárono. Agora Óscar xestiona o seu funcionamento, axudado por unha empregada. Recuperouse por máis ben un tema sentimental, sobre todo por meu sogro, miña sogra. Naceu nesta aldea, o seu bisavó traballou aquí de muiñeiro, e nada, xurdiu a idea de que restauralo para evitar que caera, e que quedara no olvido, e recuperar este oficio, sobre todo. Botando as contas é moi difícil amortizar o investimento, pero detrás da rehabilitación hai moitos sentimentos. Ademais, os veciños fan moito uso del. Non damos feito fariña. Aquí é a zona de que a xente coce moito nas casas, usa moito para temas rebozados, dalle moita importancia a ter unha fariña de calidade. E é moi difícil de conseguir. Na zona cada vez queda menos moiños andando e estamos facendo o que podemos para abarcar todo o que nos demandan. De momento traballan cunha moa e nun futuro queren poñer a traballar estoutra porque hai moita demanda do servizo da moenda. O evento solidario nos seus pés remata hoxe no Grove cunha gran paella que porá o ramo a 3 días de gastronomía, música e arte. Iria Soengas. Si, o cociñeiro Iván Domínguez do restaurante Nado é un dos que prepararon os moitos kilos de arroz que están a degustar o ritmo da música de Adrián Torres. Aínda hoxe se poden mercar as obras que naceron no Refuxo Artístico, un espazo para a exposición e a creación de arte en vivo nesta mesma carpa da Praza do Corgo. Rematan así 3 días de concertos e tapas solidarias, petiscos que elaboraron cociñeiros do Grupo 9 que colabora co festival dende o comezo en 2017. A xente volveuse volcar con esta iniciativa dos veciños do Grove para recadar fondos a prol das persoas migrantes e refuxiadas. Hoxe imos facer, como vai ser unha paella, como di Tino, tal, solo leva 9 kilos de arroz. Chegará para 80 persoas, 85 persoas a chegar. Primeiro marcamos un pouquiño o que o marisco, o retiramos, despois marcamos o polo, o retiramos, despois se fai o sofrito, non? Despois de 7 anos que Nove aporta moito non a este festival,
pois é maravilloso poder deixar o traballo do día a día, compartir con compañeiros e facer un arroz para algo, unha iniciativa tan boa. Tanto de empezar como voluntario, de aportar, de compartir, e ao final se converte tamén en festa, eso tamén é o fin, non? Música, gastronomía e solidaridade, sobre todo entre a xente que colabora, e bueno, e tamén o público, porque deixa moito carto aquí, e eu creo que un pouco pois ese ambiente que se crea de todo o mundo botando unha man para que todo salga ben. Recomendo a todos que po ano volvan aquí. Nace hoxe unha iniciativa ca que animar os produtores do rural para que defendan e expoñan os seus produtos e ideas. Falamos da Feira Brava de Cospeito, un evento que nace apostando polo quilómetro cero. A vintena de produtores que participaron na Feira Brava Sabores do Monte de Cospeito comezaron a atender o público sobre as 11 da mañá. Estamos na localidade de Feira do Monte, unha zona rural onde se valora moito o produto natural, co cal se cumpre un dos obxectivos desta feira, o de poñer en valor os produtos quilómetro cero, os producidos polos propios veciños. Un deles, Álvaro, un rapaciño de 23 anos, que en pouco tempo xa puxo a producir 300 colmeas. Fixen as prácticas dun ciclo forestales que estudiei en Castro e fixen as prácticas como apicultor. E de aí pois xa tiña eu 2-3 colmenas e iniciei con as 20 e agora temos unhas 300, levamos uns 3 anos con elas. Coméntanos que o exceso de burocracia é unha das maiores dificultades coas que se enfrontou o emprender, unha opinión na que cadra con Pablo, quen emprendeu cos arandos. Unhas terras que tiñamos baleiras e entonces pois para dinamizar un pouco o rural, pois surgeunos a idea dos arándanos. Vimos que tiña futuro, que tiña potencial. Este ano colleitaron 4.500 kilos de arandos, parte dos cales destinaron a marmelada. José María e Carmen, tamén veciños de Cospeito, teñen unha granxa con perdices, paspallás e faixás. Llegará un momento en que, si podemos, pues que se vaya repoblando lo que es el monte para que la gente pueda disfrutar de ellos exactamente igual que disfrutamos nosotros. De pequeñita la experiencia es muy difícil de criar, muy difícil. Estás muy entretenido con ellas, pero bueno, una vez que salen, una vez que son adultas no hay problema. Na feira tamén se cociñaron tapas elaboradas a base de caza. Con esa degustación para todos os asistentes. En Redondela deron hoxe un chanzo no tempo para situarse en 1702. Foi o momento no que loitaron as coalicións anglo-holandesas e hispano-francesas. Hoxe recrean ese momento na enseada de San Simón. Imos ver se xa temos vencedores. Paula Cantelar. Pois sí, David, claro que temos vencedores porque a historia, como sabes, xa está escrita. O que pretenden neste 12º acto conmemorativo da Batalla de Rande é, evidentemente, que non se esqueza. Hoxe aquí non tiveron o tempo da súa parte, por iso, hoxe todas as actividades previstas tiveron que desenvolverse baixo esta carpa na que nos atopamos. Tanto o mercado tradicional como os obradoiros pros máis cativos, onde podían facer moedas, tamén selos, así como o desfile, o recibimento das tropas e tamén as actuacións nas que nos trasladaban e recreaban o acontecido nesa batalla de Rande en 1702 no marco da Guerra de Sucesión Española. Como decimos, remata aquí xa hoxe esta festa, xa vemos que están os comensais a mesa posta e unha festa, por certo, moi curiosa porque é unha das poucas de España que ten o selo de calidade turística. A miña misión é supervisar a descarga do tesouro e que cheguen en condicións á corte. E tamén son o encargado da defensa en terra ante o posible ataque inimigo. Pois eu son a duquesa Isabel, que veño de parte da raíña para supervisar o asunto da descarga, para meter un pouco de presión en todo. Un personaxe que o que intenta é explicar un pouco ao público os feitos históricos que estaban ocorrendo nese momento no país. Recollemos todo o que xurde en cuanto a esta historia e tratamos de levar adiante e facer teatro, pero próximos á realidade que ocorreu fai 323 anos xa. E non é outra cousa que eliminar o inimigo máis grande que ten a cultura, non? O inimigo máis grande que ten a cultura non deixa de ser o olvido. E a nosa labor é eliminar ese olvido e transmitir a cultura de xeración en xeración e tentar acadalo, claro.